A 47ª edición da Festa do Viño Tinto do Salnés e exaltación das variantes autóctonas xa está en marcha. Na carpa dos stands, situada en Barrantes, tivo lugar a inauguración deste festexo. Representantes dos diferentes partidos políticos deron comezo a festa cun brinde de viño tinto. O alcalde en funcións de Ribadumia presentou o evento como o máis importante da localidade. Bueno, pois nada, eu o que pido a todos os veciños e a todas aquelas persoas que se acerquen a Ribadumia que disfruten precisamente desta festa, que disfruten deste viño tinto e que, bueno, pois que, en fin, que o pasen o mellor posible. Esta festa é para todos os veciños e, polo tanto, o que queremos precisamente é que nenos, nenas, pais e nais pois poidan disfrutar pois, dun evento tan importante como é para o Concello de Ribadumia esta 47ª edición da Festa do Viño Tinto. As 15 adegas que están localizadas na carpa dos stands poden chegar a vender ao longo destes días máis de 2.000 botellas de viño. Os adegueiros afrontan a cita con moita ilusión e esperan repetir os éxitos de anos anteriores. É unha festa moi bonita, reúne bastante xente, hoxe en día creo, é unha festa do viño tradicional. A verdade é que este viño tinto Barrantes, non hai en outro lado que non sea aquí. Pois a verdade, a ver se quitamos polo menos 200, estaría ben, polo menos. Con moita ilusión, que moita ilusión para intentar vender algo. Hombre, se fora como o ano pasado iba ben. O ano pasado vendeuse moi ben, este ano esperamos. A pesar de que a inauguración foi a 1 da tarde, as primeiras botellas de viño xa se venderon moito antes. Os asistentes que acudiron ao inicio da festa esperan unha gran afluencia de persoas e, sobre todo, beber moito tinto. De momento está a cousa media parada, parece, pero o ambiente vai se calentar. Moito máis de 4 ou 5 pipas de viño aquí. Bueno, de momento estamos aquí empezando un pouco. Hai que darlle tempo ao fin de semana, pero moito calor e moita sede, claro. Unha roba por día. Na vila tamén se celebrará esta fin de semana a fase final do Arousa Fútbol 7 e o Campeonato Nacional de Rottweiler. Con todos estes eventos, a expectativa é que máis de 5.000 persoas se acheguen a Ribadumia nestas datas.